3. Coa mesma roupa. A nena que se sentaba diante na clase era Gorda. Tamén lle chamamos Gordibola ou Gordi, cando lle queríamos pedir un favor. Gordi, deixasmo o lápis. Non era que non soubésemos o seu nome, nin os seus apelidos. Laura Martínez Espiñeira. Tampouco era que nos querese mal nin ben, pero gustábanos burlarnos dela, e ver como se poñía encarnada e como marchaba correndo coas súas pernas tortas. Laura, a gorda, intentaba non cruzarse connosco, e iso divertíanos aínda máis. Onde vas, Gordibola? Ven aquí, deixa que probemos túa merenda. Tes un xersei novo ou é a funda do sofá? Unha tarde quedamos no sitio de sempre, na praza, pero sen ganas de lerias. A maioría teríamos que repetir curso e lembrábamos as palabras do profesor. Non ides chegar a nada na vida. Nalgún momento vais vos acabar a boa vida e deixaredes de facer o parvo. Foi daquela cando vimos a Laura, a gorda. Ia escribindo algo no móvil, por iso non se decatou de que estábamos ali. Cando ergueu a cabeza, suspirou, colleu aire, volveu mirar a pantalla do móvil e pasou por a medio do noso grupo. Aparta, jorda! O camión freou, pero xa lle pasara por riba. Entre o sangue distinguíanse os seus pantalóns azuis e o seu xersei negro con borboletas de purpurina, como unha xigantesca e relucente mancha no asfalto. Volvín ver a Laura unha noite, ao pasar polo lugar onde a empuxara. Estaba de pé, no medio da rúa, cuberta de sangue, cos seus pantalóns azuis e o seu xersei negro con borboletas de purpurina. Abriu a boca, moveu os labios, pero xa non escoitei nada. Desde entón, vexo en todas as partes. Faría calquera cousa para deixar de vela. Pediríalle perdón. Axeonllaríame diante da súa lápida. Calquera cousa. O médico díxome: Se segues así, terei que internarte. Receitoume uns tranquilizantes que non tome. Non quero permitirlle a Laura entrar tamén nos meus soños.